económica a través do comercio e máis de planes de vivenda, e a terceira ten que ver coa creación de espacios de ocio e esparcemento e mellora das zonas de dominio público hidráulico para tamén facer traballos de prevención frente a emerxencias climáticas. Entonces, en ese sentido, esos tres eixes son os que van a impulsar que con esta financiación inicial do Estado de máis de 4 millóns de euros para a comarca de Valdeorras vai supoñer un punto de inflexión para a comarca, desde o meu punto de vista, vai supoñer un salto cualitativo no modo de vida do futuro e, ademais, un compromiso por parte do Goberno, neste caso dos concellos, para transformar con proxectos profundamente transformadores o que é a vida dos valdeorreses nos próximos anos. Así que, en ese sentido, comunicar que, ademais dos 4.300.000 euros que se proporcionan a comarca de Valdeorras, nos outros ediles, nos outros planes ediles da provincia, se chegan hasta os 22 millóns de euros, e aí se